Este é o momento no que o rexedor nollés, Santiago Freire, recibía o diploma de ouro da Rede Galega de Praias Sen Fume das mans do conselleiro de Sanidade Jesús Vázquez Almuíña. Noia súmase así aos máis de 60 concellos en toda Galicia que forman parte desta iniciativa, impulsada pola Dirección Xeral da Saúde Pública no ano 2016, que busca concienciar a xente sobre a importancia de evitar o consumo do tabaco nos areais, non só polos riscos para a saúde que conleva para o fumador, senón tamén para aqueles outros que se expoñen a esta sustancia de xeito pasivo, sen esquecer tampouco os prexuizos medioambientais das cabichas. Unha iniciativa que supón tres aspectos fundamentais. Por unha banda, o aspecto educativo, concienciar na desnormalización do uso do tabaco nos espazos públicos e nas praias. Por outra banda, supón tamén un aspecto sanitario importante porque é inducir a práctica de hábitos de vida saudables e, por outra banda, pois supón tamén unha mellora medioambiental no aspecto de evitar a presencia de colillas nas praias e nos espacios públicos. As últimas cifras indican que en Galicia ao redor do 20% da poboación é fumadora, chegando ao 15% na franxa de idade comprendida entre os 16 e os 24 anos. Uns datos que dende a Consellería de Sanidade pretenden baixar nos próximos anos a través de campañas de sensibilización e iniciativas como esta da Rede Galega de Praias Sen Fume. Gracias aos concellos podemos levar á poboación unha idea de que o tabaco hai que tratar de desnormalizar o seu uso e consumo, porque desde logo é un factores claves de risco, non só tumores, sino patoloxías respiratorias, e de moitos outros órganos. É unha campaña que se suma a outras que temos en marcha, como é as colexios e escolas sin fume, hospitais sin fume, fogar sin fume. Todas estas iniciativas, como digo, buscan tratar de eliminar do uso diario, sobre todo as novas xeracións, para que contemplen o que non deben facer, cales son os hábitos saudables e cales son aqueles hábitos tóxicos como o tabaco que hai que eliminar.